A contorna da igrexa de Santa Mariña en Caldas verase totalmente renovada co desenvolvemento de diferentes proxectos. O Concello acometerá melloras na zona para darlle un aspecto totalmente renovado. Isto será posible grazas á cesión por parte da Garda Civil de 400 metros cuadrados do seu cuartel. A cesión de uns terrenos que nos van a permitir unir o que se chama a travesía de Dona Urraca, que une a 550 coa carretera da Diputación de Caldas Portas. Justamente ademais en unha zona que vimos de inaugurar a Escola de Música e que está previsto en ese ámbito tamén a construción do centro médico. Polo tanto, queremos transformar ese ámbito en unha nova centralidade para a parroquia de Santa María. Na travesía de Doña Urraca ampliaránse as beirarrúas. Nesta rúa que une a PO 550 coa estrada da Deputación, tan só hai beirarrúas nun dos seus costados. Bueno, iso vai nos permitir anchear moitísimo. En este momento, dun dos lados non hai acera e nos vai permitir anchear moito a capa de rodadura. Os terreos do cuartel da Garda Civil tamén serán aproveitados para a construción dunha praza que dignifique a entrada do camiño de Santiago na vila. Estas intervencións serán financiadas pola Deputación de Pontevedra cuns investimentos superiores aos 400.000 euros. E a cesión destes terrenos, ademais, vai xenerar diante do cuartel da Guardia Civil e no ámbito do propio camiño de Santiago, camiño portugués, unha plaza que vai permitir visualizar moitísimo mellor a entrada do pobo e, sobre todo, un dos elementos patrimoniales dos que estamos máis orgullosos, que é a iglesia de Santa María. Outro dos proxectos que poden ter lugar na zona é a construción do novo centro médico. O Concello ofertou aos Sergas un terreo na parroquia que, en principio, cumpre con todos os requisitos. Os terrenos están a piques de que nos informen desde Medio Ambiente, a oferta está feita, tiña que superar uns trámites administrativos en Medio Ambiente, que supoño que na próxima semana ou na seguinte, como a máis tardar, teremos os primeiros informes. A partir de aí poñereime en contacto coas autoridades sanitarias e continuaremos desarrollando o trámite administrativo de momento. Con todas estas actuacións, a parroquia de Santa Mariña presentará un aspecto totalmente diferente e converterase nun dos núcleos máis importantes do Concello de Caldas.